Neste vídeo imos a coñecer os oxoácidos complexos. Estes son oxoácidos que se caracterizan porque o átomo central vai a ser fósforo, arsénico, antimonio, bismuto e boro, poden dar lugar a máis de un oxoácido diferente, posto que os óxidos se combinaron con unha, dúas ou ata tres moléculas de auga. Neste caso, é necesario diferenciar uns dos outros. Para iso, vanse empregar o prefixo orto, que fai referencia a aquel composto que incorpora máis moléculas de auga, ata 3 moléculas de auga, e o prefixo meta cando só incorporou unha molécula de auga. Raramente vai a ser preciso nomear o composto onde se incorporan 2 moléculas de auga. Como mellor se ve isto é a través dun exemplo e vemos a ver que lle ocurre, por exemplo, ao fósforo. De forma análoga, poderíamos facer o mesmo para arsénico, antimonio, bismuto e boro. O fósforo ten 3 estados de oxidación, máis 1, máis 3 e máis 5. Se recordamos, vemos que este composto formaría 3 óxidos diferentes e darían lugar a 3 posibilidades. Ácido hipofosforoso, con valencia máis 1, ácido fosforoso, cando o fósforo actúa coa súa valencia máis 3, e ácido fosfórico, cando actúa coa valencia 5. Sen embargo, vamos a ver que para cada unha destas valencias vai a poder incorporar unha, dúas e ata 3 moléculas de auga e vai a ser preciso diferenciar un do outro, porque claramente nos 3 casos sería ácido hipofosforoso, cando está actuando coa valencia 1, ácido fosforoso cando está actuando coa valencia 3 ou ácido fosfórico cando está actuando co seu estado de oxidación 5. Imos a centrarnos no P2O5, o óxido de fósforo en donde o fósforo está actuando con valencia 5, para ver como formularíamos os distintos oxoácidos complexos. O primeiro oxoácido que imos a ver é aquel en donde o óxido de fósforo combínase únicamente cunha molécula de auga. Neste caso, formarase o composto H2P2O6, que, dado que os subíndices todos son divisibles entre 2, dará lugar a HPO3. Como só se lle adicionou unha molécula de auga, será ácido metafosfórico, incorporándose o prefixo meta para indicar que só se incorporou unha molécula de auga. Incorporamos a terminación ico, posto que o fósforo está actuando coa valencia máis 5. Pode ocurrir que o pentaóxido de difósforo, é dicir, o óxido de fósforo onde o fósforo actúa con valencia 5, incorpore ou se combine con 3 moléculas de auga. Neste caso, daría a H6P2O8, que de novo pode simplificarse, dado que 6, 2 e 8 son divisibles entre 2, dando lugar a H3PO4. Cal sería este composto? Ácido ortofosfórico. Incorporaríamos o prefixo orto, posto que incorporou un maior contido de auga, ata 3 moléculas de auga. De novo, como o fósforo ten a valencia 5, empregaremos o sufixo ico, e este será o composto ácido orto, porque incorporou 3 moléculas de auga, fosfórico, coa terminación ico porque a valencia é de 5. En ambos os dous casos, HPO3, H3PO4, o fósforo está actuando coa valencia ico. É un ácido fosfórico, pero incorporo a palabra meta para indicar que só se sumou unha molécula de auga, ou incorporo a palabra orto para indicar que se sumaron 3 moléculas de auga. Hai unha regla moi sinxela para poder diferenciar os ácidos meta dos ácido orto, que non é máis que fixarnos nos hidróxenos que presenta a estructura. Cando só presenta un hidróxeno, estamos falando de ácido meta, sexa metafosfórico, metaarsénico, metaarsenioso, metabórico, e cando presenta 3 hidróxenos, será orto, ortofosfórico, ortoarsenioso, ortobórico, é dicir, simplemente fixándonos na presencia de 3 ou un hidróxeno, poderíamos identificar se é ácido meta ou ácido orto. Moitas veces veremos como non aparece a palabra orto. Cando indico ácido fosfórico, sempre me estou a referir no formato orto, é dicir, aquela molécula que incorporou 3 moléculas de auga. Teño estes dous compostos, HPO2
e H3PO3 e teño que ser capaz de nomealos empregando, se é preciso, os prefixos orto e meta. Temos que recordar algo moi importante, que só o fósforo, arsénico, antimonio e bismuto van a presentar este prefixo. Polo tanto, sería o único caso no que tería que recordalo. Que temos que facer primeiro? Como facíamos ata agora. Primeiro, calcular o estado de oxidación do átomo central para poder saber que sufixo e prefixo empregar, e po oso se a valencia fora máis 1, oso se a valencia fora máis 3 e ico se a valencia fora de máis 5. A continuación, intuir se lle sumou unha ou 3 moléculas de auga para poder establecer o prefixo meta cando solo se lle sumou unha molécula de auga ou orto cando se lle sumaron 3 moléculas de auga. Para coñecer cal é o estado de oxidación do fósforo, sei que a especie é neutra. Oxígeno a valencia menos 2, hidróxeno a valencia máis 1. 2 por menos 2, menos 4. Eu sei que ten que existir unha carga máis 4 formada polo hidróxeno e o fósforo. O hidróxeno aporta unha valencia 1, porque só teño un hidróxeno, e o fósforo unha valencia máis m, que non sei cal é. 4 menos 1 vaime dar o valor de máis 3, que vai a ser o estado de oxidación do fósforo. O fósforo ten de valencia máis 1, máis 3 e máis 5. Neste caso está actuando coa valencia máis 3. Por lo tanto, teríamos que empregar a terminación oso. Estaríamos falando do ácido fosforoso. Como a estructura só presenta un hidróxeno, sabemos que se trata do ácido metafosforoso. Imos a facer o mesmo para o H3PO3. Neste caso, imos a calcular primeiro o estado de oxidación do átomo central e logo empregaremos os distintos prefixos e sufixos en función deste estado de oxidación. A continuación, veremos se é preciso empregar o prefixo meta ou o prefixo orto. Como dixemos anteriormente, como ten 3 hidróxenos, xa sabemos que se lle adicionaron 3 moléculas de auga. Polo tanto, xa saberíamos que temos que empregar o prefixo orto. Imos a calcular a valencia do átomo central sabendo que o oxígeno ten valencia menos 2 e hidróxeno máis 1. Sabemos que o oxígeno porta menos 6 cargas negativas, polo tanto, hidróxeno e fósforo teñen que aportar máis 6. 3 hidróxenos 3 por 1 máis M ten que ter o valor de máis 6. Polo tanto, o estado de oxidación do fósforo será máis 3. Se nos fixamos en ambos os dous casos, HPO2 e H3PO3, o estado de oxidación é máis 3. Cal é a diferencia? O número de moléculas que se incorporaron de auga cando se formou. No caso de HPO2, se uniu ao óxido únicamente unha molécula de auga, dando lugar ao ácido metafosforoso, e no caso de H3PO3, o que se lle sumou a óxido foron 3 moléculas de auga, de aí que aparezcan 3 hidróxenos. Teríamos, por tanto, o ácido ortofosforoso. A nomenclatura tradicional, cando se trata do ácido orto, moitas veces nos emprega este prefixo e, polo tanto, cando falamos do ácido fosforoso, realmente nos estamos referindo ao ácido ortofosforoso e temos que recordalo. Outro tipo de oxoácidos especiais son os isopoliácidos. Estos son oxoácidos en cuxa molécula existe máis dun átomo do elemento central ou característico. Neste caso podemos ver que existen 2 xofres e no caso de abaixo existen 4 xofres. Pero como se forman estos compostos? Bueno, pois se forman por un proceso que se chama polimerización, que non é máis que a suma dos ácidos correspondentes. No primeiro caso, como aparecen 2 xofres, sabemos que se sumaron 2 ácidos. Saberemos cal. No caso de abaixo, sabemos que se sumaron 4 ácidos. Saberemos cal tamén. En xeral, estos compostos fórmanse por condensación ou por sumatorio destas estructuras, destas moléculas, eliminando sempre unha molécula de auga menos que o número de moléculas de ácido que se uniron. Que quere decir isto? Que se uniron 2 moléculas de ácido, perderánse unha molécula de auga. Se uniron 3 moléculas de ácido, se perderán 2 moléculas de auga. E se uniron 4 estructuras ou 4 moléculas de ácido, perderánse 3 moléculas de auga. Este número o que nos está indicando é o número de moléculas
de ácido dos que procedían. Como se nomean todos estos compostos? Pois nomeanse dunha forma moi sinxela, empregando un prefixo numeral que indica o número de moléculas de ácido que polimerizaron. É dicir, que nesta estructura teríamos que indicar que polimerizaron dúas, utilizaríamos o prefixo di, e neste caso, que se uniron hasta 4 ácidos, utilizaremos o prefixo tetra. Temos que saber de novo cal é o estado de oxidación do átomo central para poder establecer o prefixo hipooso para a valencia pequena, estado de oxidación máis 2, oso para o estado de oxidación intermedio, recordar, máis 4, e por último, ico, cando o xofre está actuando co seu estado de oxidación maior, máis 6. Empregaremos as reglas que utilizamos ata agora para poder coñecer o estado de oxidación do elemento central. Sabemos que o oxíxeno ten unha valencia menos 2, e o hidróxeno valencia máis 1, e o xofre unha valencia máis m que descoñecemos. Tamén sabemos que as cargas negativas compénsanse cas cargas positivas. 7 oxíxenos por menos 2, menos 14. Estas son as cargas positivas, máis 14, que van a ser aportadas por o hidróxeno e polo xofre. 14 vai a ser igual a 2 por 1, que teño 2 hidróxenos, máis 2 veces o xofre, que vale máis m. Polo tanto, 14 menos 2 me daría igual a 2m, quedándome que o estado de oxidación do xofre é de máis 6. Sei, por tanto, que o xofre está actuando ca súa estado de oxidación maior, máis 6. Polo tanto, estaríamos falando do ácido sulfúrico. Pero como aparecen 2 xofres, sei que se trata do ácido disulfúrico. Para o H2, S4 ou 9 faríamos exactamente o mesmo. Primeiro temos que calcular o estado de oxidación do átomo central, empregando as mesmas reglas que as feitas ata agora. O oxíxeno sigue tendo o estado de oxidación menos 2. O hidróxeno sigue tendo o estado de oxidación máis 1 e o xofre vai a ter un estado de oxidación máis m que descoñezo. Para calcular o estado de oxidación do átomo central facemos co átomo ata agora. Calculamos primeiro as cargas negativas, 9 por menos 2, menos 18. 18 serán as cargas positivas que son aportadas polo hidróxeno, 2 hidróxenos por 1, máis por 4 xofres, 4 por m, que tería que ser igual a 18. 4m vai a ser 18 menos 2. 4m vai a ser igual a 16 e me queda que o estado de oxidación do xofre é máis 4. Neste caso, o xofre está actuando coa súa valencia intermedia, polo tanto, estaríamos falando do ácido sulfuroso. Pero como na estructura vemos que temos 4 xofres, sabemos que se trata dun isopoliácido. Que quere decir isto? Se trata dun polímero, en donde se formou por a combinación de 4 moléculas de ácido sulfuroso. De aí que teñamos que indicalo. De que compuesto se trata? Pois se trata do ácido tetrasulfuroso.